Ola, eu son Branca Trigo, son poeta e vou ler algúns textos de cada un dos libros que publiquei ou que escribín ata o de agora e fixe unha selección atendendo a un criterio pois temático. Penso que é moi importante a palabra, como non podía ser de outra maneira, e o xeito en que nomeamos as cousas, polo que incluín poemas que inclúan a palabra nome. O primeiro é o meu poemario Coñecemento do Medo, publicado por Edicións Malafera no ano 2021. E abro cunha cita de Álvaro Cunqueiro, que di: o primeiro que facía cun tolo era cambiarlle de nome. Dicía yo tolo que por un casual chamábase Secundino. Ti es Pepito e nada máis, contesta só por Pepito. Despois, parece que arrincando do Pepito, inventáballe o Secundino unha vida nova. E o poema titúlase Actividade 2, fabrica este bálsamo de pertenza. Ingredientes: comprobante de amniocentese, auga bendita, carne brillante, unha ou varias ameazas de apostasía. Instrucións: cultivar o estrondo coas raíces para arriba, ocultar as ronxas baixo luvas de musgo suave provocando unha fotosíntese brutal, enganar o sol como martir os cravos, cortar follas de aloe coa man espida de Fierabras, prensar a soidade entre as páxinas dun libro de botánica do franquismo, recordar que o proceso non é todo, aquí a contradición, e o peso das leivas muscula de socate. Licuar de contado, non meter os dedos, saber que a liberdade sería demasiado. Se todo se fai correctamente, o menciñeiro non debería diluirse e medraría san atado ao nome feo que lle deron. De Condolore, publicado por Urutau no ano 2023. Non, minto, no 2022. Nunca digo o meu nome real nos bares, nin reproduzo no ollo da choiva o que toque algún conduto espectador de golpes, ou contradiga a fe interlocutiva nunha personaxe controlada que se achega á perfección. Oxalá ter sempre a cona húmida, deixar un bo recordo por se acaso. Nunca ensino alivio a concordancia plena, luz, e que me maten enganados. De Transo, Edicións Malafera 2024. Despois dunha primeira invocación, o nome, preservar ou alterar nos a memoria como a unha operación estética escíndenos da historia. Dunha parte da historia chegan os gumes sucios a gravar floracións no interior de cada cráneo. O seguinte, tamén moi breve, é dun proxecto inédito e di así: compre definir antes que nada a mina como acto que produce, area e conduto retorceron o meu nome, o seu pescozo. Antes que nada foi o nome, unha gorxa con area, un neno fraco a percorrer a arteria, un nome, o fondo, como xoias, define o descubrimento. Antes que nada souben, como non saben as ricas, que a dor que me define ven da man da explotación, o nome. E para rematar, que sería o máis recente dun proxecto inédito e tamén inacabado. Di así: a noite de San Xoán do ano 1626 foi descuberta unha tecnoloxía innomeable, porque a tecnoloxía
como calquera outra ferida, pode ser descuberta. Neste caso, foi un grupo de mozas da Franqueira o que extraeu de entre os pregos da palabra milagre un incendio en forma de saber. Aprenderon a ler a vida das persoas na sección transversa da segunda vértebra cervical. Se observasen a miña, por exemplo, saberían da afinación exacta de cada carricanta que me aniña nos oídos, da ausencia de calor na miña cara diminuta e dos abortos como perlas entre a carne aterecida dunha ostra. Saberían que o día que nacín diluviou auga e que por uso nunca bebo auga. Mediante numerosos sacrificios, recordaron o primeiro ser humano que pisou as terras da caniza cunha perna necrosada e un tourón por compañeiro. Coñeceron a cada filletole desbotade e desbocade nos desváns. Adiviñaron que, segundo Federici, a profecía sería sustituída polo cálculo de probabilidades, que presenta un futuro baseado na repetición, na regularidade e na eterna permanencia do sistema. Sen contemplar o ser mutante e insurrecto que é a vontade. Só había un elemento que non eran capaces de acadar analizando o pescozo cercenado de alguén. O seu nome. Porque igual que hai ciencia, na masacre dos augurios hai un vudú ancestral, na antroponimia. Ante a incógnita, existen dous tipos de personas. Aquelas que ao descubrir algo que non coñecían se senten insignificantes e aquelas que ao descubrir algo que non coñecían o senten insignificante. Non sei en cal cadraban as mulleres da Franqueira, se sentiron a perda da memoria como un desmembramento ou cometeron o crime imperdoable de pensar que non importan as palabras. Non sei o lume aberto, non sei cervos fracturados ante as portas dunha casa, nin sequera sei se esta é unha historia verdadeira. Eu non leo nos osos. Sei o meu propio nome e pouco máis. E xa é bastante. Dicirse a unha mesma é un feitizo imprevisible. Chámate agoreira ou sabia ou bruxa e quedarás marcada como as reses. Pouco antes da súa execución, elas predixeron que no libro esotérico A Galiña Negra quedaría escrito que a verba será a última en chegar. Tendo en conta que a palabra grimorio non é máis que unha deformación de gramática, penso que podemos confiar nas notas desocultistas sobre lingua e adoptar como xénese que a verba será a última en chegar. Ben guardada no peto dun meniño que camiña despacio entre a lava. Non vos equivoquedes, nomear a Deus está completamente permitido, pero a ver quen é capaz de prescindir da escuridade do ollo dos onagros para así pronunciar unha verba caída sobre o mundo. A ver quen é capaz de expirar máis dunha vez abrindo portas no pulmón da soidade para deixar a ofrenda. Un fío de dióxido. A ver como aceptamos esta morte, que é dicir as cousas. Nomear a Deus está completamente permitido, pero é arduo, como dicir familias en violencia ou gorxas en canción ou mastigar sen dentes. Como dicir amor, sen someter coa languideza da cursiva os apelidos recónditos en chamas a chama inquisitoria do fogar. É como a un can. A xente nova. Os meses fanse anos para ela. A capela faise can para este ano rabioso de sabernos delicadamente mortas. Porque unha morte dura o que a desposesión.
A morte dura desde o primeiro dente que perdemos ata que unha meniña se pregunta como se chamaba a nai, da nai, da nai, da nai, da nai, da súa nai, e non existe unha resposta. Porque a verba será a última en chegar. E chegará entre corvos, dirá Deus, e centos de mulleres fracas con muletas escaparán correndo como arañas, e as arañas perderán as patas todas para se confundir co froito da orfandade, e os hospicios encheranse de apelidos inventados na mitose catastrófica do pánico e o acento. A verba chega, rapiñando idiomas brancos do corpo esnaquizado dun exército. A verba é unha bruxa, e os nomes das persoas asasinadas a noite de San Xoán do ano 1626, e o nome das culpables aforcadas, e o nome do verdugo, e o nome do cabalo de estómago infestado e mans pequenas que montaba o verdugo ata deixalo abandonado. A verba é unha bruxa abandonada no peto dun meniño xunto ao Deus que prefiramos. Xunto a un xogo, un talismán e unha presiña de peyote. Xunto aos nomes das nais, das nais, das nais, das nais, das nosas nais.